como do meu pai, a vista da rúa, cando vistas a rúa por ali. Pero o cementerio non recordo, o sea, foi un día e xa nada máis. Creo que temos un montón de whatsapps aí, imos dándolle saída, vale? E tiñamos pendente aínda, creo, da outra vez do das sementes, a que sí? Quedáramos na folla 3 do... Isto non, xa estaba do Jurucullo. Non, o Jurucullo é o que queda pendente. Queda pendente, vale, pois Sí, nada. sí. Pois primeiro vimos que sí. Eso é un gorgullo. Jurucullo? É un gorgullo, non? Ou gorgojo, en castellano. Aí, toma, esta estaba impresa, non sei se das que tes aí, foi a primeira que nos chegou, non sei se foi o luns. Esta xa lle enviei ao do Castaño. Sí, isto xa lle enviei... Pois eu, escoitar esta musiquiña, xa me vexo plantando leitugas, tomates, rábanos aí na hortiña, no noso horto. Que, por certo, Nusca Chousa, que tal? Moi boas tardes. Moi boa tarde. Temos o WhatsApp que ferve, Sí, Cada tanto vez fume. que se chega o xoves, que é o día que tives por aquí, xa non é necesario dicir o xoves pola tarde vai estar Nusca Chousa, que va, xa empeza isto a Xa xente, xa sabe, botar onde ten que... por aí que maravilla. mensaxes e mensaxes. Oes, esta auga destes días, isto vai ben ou mal? Non lle vai ala moi ben, porque é Non. demasiada. Non lle dá tempo ao terreno a drenar, todo quere ser o seu, fai falta humedad porque estamos no otoño, pero tanta de repente sin parar, non lle dá tempo a drenala e as plantas en vez de arraigar as raíces, o que fan é pudrir. Claro. Entón moi ben non lle vai. E non podemos facer nada. Nada, mira, unha vez preguntoulle un home do tempo que tempo viño, o home do tempo, e o home do tempo dixo home que lle había que dar tempo ao tempo, que o tempo sin tempo non viña. Entón, pois nada, hai que collelo como veña e listo. Como era? A ver, repite, por favor. Un home preguntoulle ao home do tempo que tempo viña, e o home do tempo dixo ao home que lle había que dar tempo ao tempo, que o tempo sin tempo non viña. Que ben, que ben. O sea que, resignación, a decir Sí, o tempo non que lle queda dé a outra. gana, que total non temos a Sí, varita sí. mágica para cambialo. Pois se te parecimos dar resposta un Veña. poquinho aquí a xente que nos foi enviando consultas, A ver. vamos pa primeira, Maite. Vamos Mira, alá. a primeira, digo, as tardes, Nusca e Mercedes, xa non Sí. adianta. E di que ten un castaño que os ourizos son moi grandes, e cree que están ben, pero me dá unhas castañas moi pequenas. Dalle unhas castañas pequenas. Claro, é moi... E delgaduchas, e arrugadas. Sí, arrugadas. Xa, Algún ten unha castaña grande, pero dúas outras pequenas, e non a maneira de que lle salgan todas sí. grandes. Consellos, que lle decimos a Mercedes? A ver, poden ser moitas causas. Eu non sei cantos anos ten un castaño. Un castaño ainda tarda uns anos en empezar a dar, pero se un castaño novo está como ainda arraigándose. Entón, vamos a dar tempo. Se non é ese o caso, tendemos, non sei por qué, a olvidarnos de que os frutales hai que abonalos, hai que fertilizalos, igual que unha lechuga ou un repolvo. Sin embargo, parece que nos acorda máis que ya hai que botar de fertilizante a un tomate ou un pimento, pero olvídasenos que os frutales están aí tamén durante moitos anos e necesitan fertilización. E tamén agua. E o castaño é un árbol que lle fai falta, mira, primeiro, un terreno moi solto. Necesita, sí, que sea un terreno como aireado, non quere nada que sea aí durísimo para desarrollar ben as raíces. Despois ten que estar húmedo, o sea, necesita que o castañeiro, castañal, como, non sei como se di, como o castiñeiro, Sí. que estea húmedo, pero sin encharcamentos, porque non son raíces que soporten ben a humedad excesiva continua, entón teria que drenar ben. E o que tamén lle gusta é un chan con materia orgánica, é un pouquiño ácido. O sea, todo isto temos que conseguir aportándolle
fertilizante. Os árboles, cando están, ni máis ni menos, un castaño, cando o plantamos, outra cousa sería que hai que darlle moita cancha ao burato onde o poñemos. Se o cepellón que compramos ten un tamaño así, o triple polo menos ten que ser o burato no que o vayamos a meter. Non porque non vai a coller, sino para darlle libertad ás raíces para empezaren a salir, porque non son unhas raíces como as dun eucalipto que empezan a furar e furan pedras e o que encontre por diante, sino que necesitan soltura. Entón, a cova ten que ser xa grande, iso para empezar. E despois, pois cando está empezando a arraigar, necesita moito nitrógeno para poder facer ben a fotosíntesis, para medrar, para botar unhas follas a la mar de bonitas, e despois necesita menos nitrógeno, pero outro tipo de cousas, non? Como magnesio, potasio, calcio e tal. Bueno, non sei en que época está o árbol de Mercedes, que xa non le adiantou, nos queda Mercedes, non? Sí, Mercedes. Pois, salen 4 castañas, claro. E unha a única que se pode comer, pois tampouco, non? No, pero bueno, pode ser por eso tamén. Entón, hai abonos específicos para castaños en floración, que te imagínate, o árbol xa ten pois 10 anos e estalle pasando isto. É un tema de fertilización. Quero pensar que o ten ao sol, que non o ten no medio de outros árboles que son moito máis grandes e tal. Hai abonos específicos e así non sempre podemos aportarle compost, humus ou abono, ou sea, esterco. Pero outra cousa que se comete moito error é que cando abonamos un frutal ou cando o regamos, a xente tende a regalo xusto onde está o pau. Onde está plantado o pau, aí é onde regan. Ca manqueira aí, tremendo error. Porque as raíces de un árbol, de calquera árbol, bueno, non sendo de eucalipto, pero as raíces de un árbol son, alo menos, tan grandes como é a copa. O sea, ese diámetro que ten un castaño de arredor, xusto abaixo en línea recta, máis ou menos é onde están todas esas raíces. Ese é todo o cacho que temos que abonar, barra regar, se fixera falta, non? Na primavera. E teríamos que fertilizar na primavera, cando empezan a cuajar as flores, e despois tamén, antes de que acabe o verán, para que cuajen os frutos, porque vou-vos a dicir unha curiosidade. Nós comemos as castañas como se fora, o sea, realmente o fruto, pero é a semilla. O que é realmente a flor é o ourizo. É o que temos que coidar, é o ourizo, para que un ourizo, como lle chamades vos o ourizo tamén, non? Vale, pois o ourizo das castañas é o que é a flor. E iso é o que temos que coidar para que medre. O sea, pero xa é na primavera. Si carece moitísimo de agua na primavera e no verán, no otoño os frutos van a quedar tamén pequenos. O sea, pode ser tamén esa a causa. E unha terceira causa, así moi lixeira, é que pode ser culpa tamén de algunha plaga que teña. E o castaño atacanlle varias cousas. O sea, podenlle atacar un tipo de polillas que poñen os seus ovos por onde as follas, porque esas polillas, cando eclosionan os oviños, esas larvas van a comer as follas. Despois, métense no ourizo e fan que o ourizo como que madure antes de tempo e que caia ao chan prematuramente, antes de que forme o fruto, que pode ser tamén o que lle pasa, non? E outra cousa, outra plaga sería o que é xa como un tipo escarabajo, non? Estas son como polillas, son como mariposas, e o escarabajo que xa pon directamente os ovos cerca dos ourizos, ou cando xa están no chan. Entón, pois claro, os problemas son varios, e sin ter máis información creo que é un bateburrillo así de soluciones varias. Si ela observa, se saberá por onde tirar. Temos, creo que unha nota de voz que antes se nos colou na primeira hora do programa. Imos escoitar a este ointe a ver que nos comenta e que che pregunta. A ver que nos conta por aquí. Estamos buscando a nota de voz. Bueno, se non metes vou lendo, porque aquí hai... A ver. Ai, madre. Moi boa tarde, Oliva, e moitísimas gracias pola túa nota esta de vos. Mira, a tuta absoluta é unha plaga que lle ataca sobre todo aos tomates, ainda que lle ataca tamén a máis cousas, temos un problema máis grande nos tomates.
Cando están ainda encima no invernadero, a plaga volvese aínda, se cabe, moito máis grave. Por que? Porque ti vas a estar plantando tomates todos os anos continuamente, outro ano. Ese é o gran problema. Porque a tuta é unha larva que vai a... O sea, primeiro é unha mariposa, unha especie de mariposa, unha polilla, castaña, cativiña, pon os ovos, cando nacen eses ovos e eclosionan, eses gusanos poden comer absolutamente toda a planta, por eso se chama tuta absoluta, porque a come absolutamente toda, dalle igual, come as follas, aí é cando hai que estar máis atento, porque ten unha forma de comer moi característica, é moi diferenciable, o sea, ao principio de todo xa o poderíamos detectar e poderíamos lo tratar, pero despois podese meter tamén en dentro do tallo do tomate e comelo facendo galerías para dentro, aí o gusano é cando se volve gordo e sale para fora, é cando lle vai a atacar os tomates verdes, o sea, vai a comer os tomates verdes, e ainda encima un moi puñetero sale de un tomate, se non lle gusta ese vai che mordisquear o outro, e nunca vas a saber dentro de que tomate está, o sea que tens que tirar con todo, é unha plaga bastante importante. Un dos remedios máis bons para tallar o problema, sin usar uns químicos que os hai específicos xa para tuta absoluta, é, primeiro, que non plantes en 2 anos tomates aí ni ningún tipo de solanácea que vai a comer, que alimente a ese bicho que está aí, porque pasa o inverno aí, é que ese é o terceiro Está tan problema. agustinho que xa queda. Si, non, quedas na terra incluso a intemperie, non? Entón, a rotación de cultivos é superimportante en plagas destas, non? Porque non lle das de comer todos os anos e non sigue como crecendo cada ano máis, esta muller se ten un problema grave. O primeiro, rotar. Si pode ser, este ano non plantes solanáceas, nin patatas, nin berenjenas, nin pimentos, nin tomates. E que lle decimos que plante? Pois que plante lechugas, que plante repolos, coliflores, brécoles, xudías, calquera tipo de planta que non sea solanácea, para que a tuta vaya a menos. Despois, cando empeza a primavera, vas a poñer plantas, o sea, trampas cromáticas, en color amarillo fosforito ou verde fosforito, que se teño falado que é poñer algo de color amarillo, mismo unha botella de lejía, vale, impregnada de aceite, non ten que ser de oliva, vale, calquera tipo de aceite, porque se sinten atraídas polo color amarillo e ao chegar ali quedan apejadas, porque son parvas, digamos, non son moi listas. Fan dano, o sea, son malas, pero listas non son. Logo despois, para tratarse cando está empezando a salir da pupa, o que podemos facer é un aserado de allo con pimenta, é ser moi insistente, porque os produtos cando son caseiros hai que ser moi insistente, o sea, hai no que cambiar por insistir moito, sabes, con tenacidade, non é o mismo que un produto químico, pero a minha recomendación principal é que rote cultivos. Vale, perfecto. Sí. Pois máis preguntas, preguntarnos que de aquí nos identifica. Hai algunha clase de plantas con flor para plantar agora nos bancais? Siempre hai plantas con flor para plantas de inverno que aguanten o frío do inverno. Con flor, sí. Sí, con flor. O sea, sempre temos que ter cuidado que nos bancales non vayamos a poñer unhas flores que vayan a ocupar moitísimo, xa non a parte aérea, porque tamén hai que teñen a parte aérea moi importante, e abaixo a raíz, pois non nos fai demasiado daño, non? Pero, en vez de darche nombres de plantas, que ao mellor ti incluso lle chamas de outra maneira, a miña recomendación é, vaste o sábado ao mercadillo, ou non sei de onde eres, pero o día que haxa mercadillo na túa zona, basta ese mercadillo e as plantas que teñas en flor ali, esas son as de plantar nese tempo, non? Porque a xente que se dedica a facer plantóns de plantas, de flores ou de comestibles ou do que sexa, vai a plantar o que é desa temporada, porque non, o sea, el sí que o sabe. Entón, as que teñamos ali son as de plantar, sempre hai. Despois hai as de flor perenne, que non morren no inverno, que poden estar todo o ano. Entón, pois, o mellor é ir mirar o que hai no mercadillo. Mirar o que hai no mercadillo, perfecto. Pois a resposta para este amigo inte ou amiga, e imos con unha consulta máis para Nusca. Pois si, mira, di Bea, cando podemos plantar adecuadamente a albahaca? Cal é a mellor época? A ver, a albahaca é unha planta un pouquiño delicada. A ver, sí que hai albahaca, tipos diferentes de albahaca que aguantan tamén o frío do inverno. Eu teño algunha que é moi rústica, pero para comer é desagradable de todo.
O sea, que non é tan suave, non, para facer o pesto e esas cousas. Entonces, ahora mismo a albahaca está perfecta para empezar a recoller de sementes se a tuvemos no verán, porque está toda jomada, ca flor para arriba. O que pasa que, claro, a chuvia de onte tan tonte, este huracán, pois, igual posiblemente xa a sementara por nós. É que nace ela sola, que tamén pode ser que as sementes non son tan delicadas como nos parecen, e ao mellor para a primavera brota ela sola. Outra cousa que a sepamos distinguir é que digamos, teño isto todo hecho de árbol, arranco todo a eito e tamén arrancas a albahaca. A mellor época para a albahaca de comer é máis que sexa boa para axudar a previr a tuta absoluta é na primavera, sempre, sí, a primavera, porque é unha plantiña moi delicada, entonces é mellor sempre na primavera porque así está en pleno esplendor, finales de primavera e durante todo o verán para aguantar toda a época estival. Quedanos unha pregunta nestes 5 minutiños que temos de programa para a nuestra... 5 minutos de consulta, despois toca de falar, non? Sí. No, 5 minutos é... É que eu estou aprendendo, entre todas esas cousas estou aprendendo aquí para palabras. Preguntan por os chayotes. Sí. Vale, eu non sei. Pataca do aire. Vale. Poden conservarse tanto tempo como as patacas? Sí. Sí, dependendo de cando os recolles, porque tamén hai como un arte para recoller as chayotes, as patacas do aire. Agora mismo é un fruto de otoño e está a planta, bueno, rebosante de frutos que xa non sabemos onde como máis comer, non? Si o chayote, que a partir de que ten o tamaño de, como vos vou dicir, dun kiwi grande, imaginadevos o tamaño dun kiwi grande, bueno, pois a partir dese tamaño os chayotes xa se pode consumir. Non esperemos a que sea otoño para empezar a comelas, porque depois juntámonos na planta con moitísimas e non vamos a dar comido. Si esperamos a que a madurez do chayote sea tan grande que se pase a un tamaño de un melón pequeno, sí, melón pequeno. Por exemplo, porque claro, así eu xuro-vos que estou dicindo que as mans canto é o tamaño, sí. Pero claro, a través da radio non o veis. Con un coco, non? Un melón pequeno, un coco, bueno, un coco sí. grande, un pouquiño xa máis grande, que a chayote empece a virar como amarilliña, sempre pensando que o tipo de chayote que ten é verde, porque hai como 15 tipos diferentes, Eu quero pensar que a que temos aquí, a máis común é que é verde, un pouquiño espiñosa, nada espiñosa ou lisa de todo. Se esperamos a que empece a tornar un pouquiño como que perde ese verde intenso, bonito, fosforito, e empeza a ser un pouquiño amarilliña, esa chayote vai a aguantar menos e vai a grelar un pouquiño máis rápido. A chayote deixa de crecer, non de madurar, porque é unha fruta climatérica, o sea, quere dicir que a arrancada da planta sigue madurando, pero sí que deixa de crecer en expansión cando a quitamos da planta. Entón é moi importante a hora de collela, que ten que ter un tamaño como, imagínate, unha das peras máis grandes que te podes imaginar. Ese tamaño é o ideal para coller a chayote e conservala. Non como as patatas tanto ao mellor dun ano para outro, pero sí, o importante é poñelo en caixiñas, tanto de cartón como desas que son como de madeiriña, sabes, que se tiran nas fruterías con alegría, perfectas, esas son perfectas. E nunca a granel, o sea, pousar cada chayote sobre sí, sin poñer varias capas. Para tamén velas de un vistazo solo, de, esta que se me está poñendo cativiña ou tal, xa vou a aproveitar antes. E se lle salen os gomos, isto é super importante, se lle empeza a salir o gomiño, dándolle para un lado, dobla, pero se lle das para o lado contrario, fai clac, e parte como en dentro a matriz, en dentro, sin facerlle daño para nada a chayote. Entón, o sea, nótalo, se non é a primeira e a segunda, vas a notar que para un lado, como que doble, para o outro fai clac, e saleche inteiro o germen. Vai volver a germinar, pero vai a tardar moito tempo. Tempo xa non temos. Que me dis? No, non temos. É que isto pasa tan rápido. Pasa rápido, é unha cousa vista e non vista. Pero se quedaron consultas, Maite, pois deixámolas para a semana que ven. Sí, quedaron. E para a semana que ven, pois retomamos onde hoxe nos quedaron algunhas consultas con Luz Cachousa. Como sabes tanto de todo isto? Onde aprendiches? Porque me apasioname, sí, claro, a ver, vos sabedes moito de comunicación tamén, e sabedes cando entra, cando sale a luz roja ou outro, non sei que, eu non, eu sei das cousas que me gustan e unha delas é a horta, entón leo moito tamén. Pois moitas grazas por facernos aprender todas estas cousas. Moitísimas gracias.
ter unha horta, pero unha vez que a teñamos, Xa. vamos a aplicar os Eu estou coñecementos. ampliando aquí o dicionario, pero vamos. Non é necesario ter unha horta tampouco para ter conocimentos, porque eu, por exemplo, miro series policíacas e non teño pensado ser policía, pero encántame velas, entón non é necesario tampouco O saber conocimento. nunca ocupa lugar. Eso iba a decir, moi ben, Antón. Veña, Nusca Chousa Moi boa volverá tarde. o vindeiro xoves. Moitísimas grazas, Bicos, amiga. gracias a vos. Pois nada, deixamos que soe un poquinho máis a sintonía de Nusca Chousa, deixamos o noso horto e a nosa horta preparadiñas para a semana que ven e retomaremos onde hoxe o deixamos. As vosas consultas non deixedes de envialas a través do correo electrónico do programa, números de teléfono ou número de WhatsApp que vai lembrar agora Maite Caleo. A ver, 627 751 962 para os WhatsApps ou as notas de voz. Son as 5. José Luis Ábalos cree que era de agardar a petición da súa imputación e nega a súa implicación na trama do caso Coldo. Emilio Blanco. O exministro socialista José Luis Ábalos dixo non estar sorprendido pola petición da Unidade Central Operativo ao UCO da Garda Civil de que sexa imputado pola súa presunta implicación no caso Coldo. Considera que era de esperar, pero en todo caso reiterou que el non forma parte de ninguna trama. Así o expresou este xoves a súa saída do Pleno do Congreso despois de coñecerse o último informe da OCU no que se achaca ao exministro un papel relevante na presunta trama do caso Coldo e pide que sexa imputado. Ademais, o xuíz do caso Coldo, Ismael Moreno, pediu ao Congreso confirmar se Ábalos é deputado que podería facer máis previsible a súa imputación. Ábalos di non temer pola súa imputación e afirma que se produce podería defenderse mellor. Desde este sábado poderase dar caza xabarís en 260 concellos de Galicia. A Xunta publicará mañá venres no Diario Oficial de Galicia a orde que declara a emerxencia cinexética en 260 concellos. Iso posibilitará que desde o sábado se poida dar caza sen límite a estes animais. A medida manterase ata o 23 de febreiro do 2025. Deste xeito, a Xunta bota man por cuarto ano deste instrumento excepcional co que pretende axudar a tallar a sobrepoboación de xabaríns. Estes animais traen de cabeza agricultores e gandeiros os que lles estragan cultivos e colleitas, pero tamén provocan cada vez máis accidentes de tráfico. Nos 2 últimos anos abatéronse 40.000 xabaríns en Galicia. A Xunta constata un aumento dos ataques do lobo e o ano pasado matou preto de 3.000 reses en Galicia. Este ano está habendo incluso máis avisos de ataques. A conselleira de Medio Ambiente, Ángeles Vázquez, analizou a situación este xoves con representantes das razas autóctonas. Concluíron que é urxente tomar medidas. A conselleira Ángeles Vázquez valora que o Goberno accedese a transferirle a Galicia os 4 millóns de euros captados este ano para previr os ataques do lobo e paliar os danos causados, pero reclama outros 8 millóns dos 2 exercicios anteriores. Máis información na Radio Galega e na web g24.gal. Listo, Nusca, pois nada, o que nos quedou xa cho reenvío, vale, que este Vale, chegaron vale. cando estábamos en emisión Non pasa e non me deu para nada. enviarlos, Non pasa nada. porque así sempre podes Hai saberlo unha que antes. manda fotos, pero non di que plantea, que saberá la verdad. Sí, claro, seguro, sí, ás veces sí, claro, seguro. Pero bueno, non hai problema Bueno, tampouco. eu desde onde sexa reenvío xo. Vale, E así, moitísimas moitísimas gracias. gracias a ti, Nusca. Gracias a ti, e máis.